Imaginen vivir en pleno centro de Ourense e que o carón dunha árbore de Nadal haxa dous autofalantes que repiten cada pouco tempo de xeito enxordecedor as tres mesmas cancións. Se por riba temos en conta que hai moita xente maior vivindo na zona e que mesmo hai unha residencia de maiores, a molestia semella ser dobre. E nós, cando son as 7:41 da tarde, xa temos a Laura en directo desde a cidade de Ourense. Laura, para que ti nos contes se realmente estes autofalantes son un problema ou todo o contrario, que che di a veciñanza? Pois eses dous altofalantes que víamos agora na imaxe precisamente son os que están creando debate, incluso polémica entre os veciños. Por que? Mirade, estamos xusto ao lado da árbore que está aquí nesta praza, Bispo Cesario, en pleno centro de Ourense. E que pasa? Que soan dende as 6 da tarde ata as 9 da noite, só ás veces en punto, durante uns 8 minutos, as tres cancións que sempre son as mesmas, que son a de Carmina Burana, a da Cabalgata das Valquirias e tamén a de María Carey, bueno, a canción por excelencia que todos coñecemos de Nadal. Entón, hai diversas opinións. Por que? Pois porque os veciños que viven aquí nesta praza, preto da Alameda, preto da Praza Maior, din que é insoportable o ruido, que ata temblan as ventás, pero é que outros din que non é para tanto. Nós falamos cunha traballadora dunha residencia que nos dicía que ata teñen que tomar medidas porque teñen que poñer as contras das ventás, porque claro, na residencia que teñen usuarios que poden estar enfermiños, que están descansando, e que está sendo algo complicado. Entón, imoslle preguntar a esta xentiña a ver que lles parece. Empezando por aquí. Ti escoitaches a música que emiten eses altofalantes? Escoitei. E que che parece esta polémica entre os veciños? Sí que é certo que a música é alta, podo comprender que a xente maior que está nas residencias podalle molestar. Sin embargo, tamén entendo a outra parte que, por exemplo, é un entretenimiento maravilloso para vir co meu fillo, bailar aquí o carón do árbol, é unha festividade de Navidade que ao final pois son 3 pases ao día, que eu sepa, tampouco. Vostede, continuamos por aquí, vostede como levaría vivir nesta praza e ter pois esas tres cancións durante esas 4 horas? 3 cancións, eu pensei que eran máis, se son 3 cancións tampouco é tanto. Se duran pouco tempo. Agora, claro, se é toda a tarde, sí. O que pasa é que o que dicíamos, xusto nesta praza hai 2 residencias, claro, coincide. Se lle baixen un poquinho a voz, e xa está. Eu creo que está todo arreglado, que neste podemos convivir todos perfectamente. Ou seja, que a solución... Tamén lle apetece ver na Navidad, tamén lle gusta oír os villancicos, oír esas cousas. Entón, unha solución que podería ser? Eu creo que a hora de residencia comprar uns casquiños, eso sería maravilloso para nós, por rapaces, pois nada, que disfruten que estamos no Nadal, verdade, Marisa? Bueno, pois xa vedes que aquí opinións diversas, bueno, o que dicían eles unha solución pois podería ser baixarlle un pouquiño. Imos escoitar os totais, o que nos contaba a xente, non? Sobre estas opinións, pero eu sí que puiden comprobar que a verdade é que o ruido era bastante enxordecedor, Vai correndo a luz e vai cambiando de alumbrado, e vai cambiando de ritmo. Tres canciones que se escuchan siempre, la misma música. É unha música de películas, non é música navideña, entonces isto... Si es una persona mayor, si es una pareja mayor, claro, lo llevarán peor. Porque non é normal que cando tú vas a dormir che poñan eso así. Gritan moito, sí que se sinte moito, sinte. Pois que a poñen moi alta a música, e molesta moito. E ainda lle dicía ao meu marido, dixo, pero vou manter a orquesta. Non é un geriátrico, iso da esquina. É unha residencia de ancianos, e esa da outra esquina igual. Todos pode ser algún deles que produzca, que digan esta lle molesta. É que os velliños destas residencias non sei como poden estar. Eso é imposible, non se aguanta. Como definiría este ruido que estamos escoitando? Enxordecedor? Moi. Gracias. Pois semella que algo é enxordecedor, Paula. Un poquinho. Non sei que diste, pero semella que a cousa está un pelín alta.